Unha reforma que entrou en vigor onte facilita que as ocupacións vayan a xuízo rápido. Isto axilizará a tramitación cando se dean casos de invasión do domicilio ou usurpación. Unha reforma da Lei de Enjuiciamento Criminal impulsada polo PNV e aprobada grazas aos votos de PP e Bildu vén de cambiar o escenario no referente ás ocupacións. Entrou en vigor onte, polo que agora pasan a formar parte da lista de procedementos que poden ir a xuízo rápido. O que fai esta modificación é incluir dentro do ámbito da aplicación dos xuicios rápidos pois dous delitos que están previstos no Código Penal, que un é da invasión do domicilio e outro é o de usurpación. Entón, o que supón esta modificación é que estes dous tipos de delitos pois que agora se pasan a tramitar polos cauces do xuicio rápido e está prevista unha tramitación máis áxil da que existía antes, non? Entón, isto en comparación ca situación anterior, o que vai a permitir ou facilitar é que persoas que se atopen nesa situación que lle invaden o que é o seu domicilio, que sería a vivenda habitual, ou outro ben inmoble do que sexan titulares, pois van a poder presentar esa denuncia e vais a tramitar por este xuicio rápido cun acortamento inicial do que serían eses prazos que antes se aplicaban. Este cambio na legislación só implica que os casos que cheguen ao xulgado por ocupación poden ser tratados en xuizos rápidos, reducindo así os prazos. O delito xa existía antes e sigue existindo nos mesmos termos, o que fan é, pois esa posibilidade de que a tramitación sexa máis áxil, non? Entón, antes, pois se unha persoa ocupa, pois xogaba ao seu favor pois a dilación ca que nos atopamos na tramitación procesal xudicial, pois que agora sea unha tramitación máis curta. Algúns profesionais do ámbito consideran que para frear as ocupacións é preciso mudar e endurecer as penas para os ocupas, aínda que Castro engade unha cuestión máis. O das penas é baixo o meu punto de vista tamén, pois realmente que a axilización, que a tramitación procesal sexa máis áxil, porque sí que é verdad que na lei están previstos uns prazos e unhas medidas que en sí teóricamente son moi áxiles de aplicarse tal cual están previstas, pois daría unha solución. Que pasa? Que a nivel procesal eso non existe porque hai moito retraso na xustiza, hai outras medidas, pois por exemplo nos procedementos civís, o feito de, pois esas valoracións da vulnerabilidade que se poida opoñer ou retrasar un desafiuzamento. Entón, claro, pois son medidas que por un lado sí que son xa áxiles, pero logo por outro lado hai outras cousas que fan que eso se retrase máis. Atrasos na celebración dos xuizos ou do avance nos procesos que será de forma generalizada na xustiza. Non é algo en concreto dos desafiuzamentos, sino que é algo en xeral da tramitación procesal no xulgado dos expedientes. Este cambio na Lei de Enjuiciamento Criminal non suporá máis modificacións nin ampliará os plazos actuais para botar fora dunha vivenda un ocupa, que están fixados nas primeiras 48 horas dende a ocupación. Porque esta reforma é no ámbito penal e está previsto para persoas que invaden un piso, unha casa, sin título ningún. Un inquilino está nunha vivienda porque ten un contrato de alquiler. Entón, iso vais a seguir levando pola vía civil. Esta reforma é para axilizar procedementos nos que as persoas que invaden e entran a vivir non teñen ningún tipo de título, é dicir, rompen unha ventana ou rompen unha porta ou se poñen a vivir nunha vivenda.